nos sirven os clubes. Este o partido, Compostela, Silva, cos tres goles de Primo. O dianteiro do Compostela. Aquí está o equipo. Este vai a un paso, agora mesmo, imposible de seguir, Pablo. Sí, o que falábamos, ten unha dinámica moi positiva, e os seus xogadores, bueno, teñen xogadores como Primo, como este xogador Primo, que marca as diferencias na categoría, é un xogador que ojalá non o tuvera, non? Porque axudaríanos aos demais a non ter que levar asfixiaos aí en canto a puntos, non? Estaba pensando,